Vaca amarela que o deu a condenada, presume de vaca moderna e non quere traballar. Bueno, isto queda maravilloso. Eu penso que Diego non me volve a falar na vida. E a segunda parte da vaca é o seguinte. Ela canta. No, perdón, e non quere traballar. Ela canta con acento de mulata brasileira. Hai que vela como move as cadeiras ao andar. Ben, esa é a melodía, creo que temos todos asimilado. Moi galego-brasileira, non? E agora cando eu chamo ao veterinario e dixen, facémolo unha vez e despois vos seguides. Eu chamei ao veterinario para poder atendela e chegou un tal Diego Conde que aínda tiña unha melena. Eu chamei ao veterinario para poder atendela e chegou un tal Diego Conde que aínda tiña melena. El cantaba na igrexa, foi monaguillo en Ourense, entendeuse coa vaquiña, nada máis pola porta entrar. Bien, entón xa chegou a simbiose. Daquela podemos chamarlle xa o veterinario que lle cantaba ás vacas. Aquela película que falaba cos cabalos, pois este home cantaba ás vacas. E seguimos. Formaron un dúo perfecto, era a sensación da eira. Cantaron cos de Pimpinela ese venres no Luar. Outra vez. Formaron un dúo perfecto, era a sensación da eira. Cantaron cos de Pimpinela ese venres no Luar. El cantaba na igrexa, foi monaguillo en Ourense, entendeuse coa vaquiña, na máis pola porta entrar. Marcharon de xira a Argentina e tamén alá por Asia. Disque trouxo unha velutina para podela estudar. Outra vez, entraron na xira a Argentina e tamén alá por Asia. Disque trouxo unha velutina para podela estudar. El cantaba na igrexa, foi monaguillo en Ourense, entendeuse coa vaquiña, na máis pola porta entrar. Agora Diego escribe libros e xa non fan tantos bolos. A vaca está moi deprimida, vouna ter que psicoanalizar. Agora Diego escribe libros e xa non fan tantos bolos. A vaca está moi deprimida, vouna psicoanalizar. El cantaba na igrexa, foi monaguillo en Ourense, entendeuse coa vaquiña, na máis pola porta entrar. Cando precisedes axuda, chamade ao veterinario. Dende un elefante a un canario, Diego sábelle cantar. Cando precisedes axuda, chamade ao veterinario. Diego, un elefante un canario, Diego sábelle cantar. E cantaba.